Ola, chámome Gael, teño 11 anos, estamos en Fene no Parque Castelao. Gústame a música desde sempre, sobre todo a tradicional. Aprendín a tocar a pandeireta eu só vendo vídeos de David Salvado. Coñecino cando tiña 4 anos e desde aquilo o considero o meu padriño. Tamén toco a gaita, ensíname Dani Bellón e vou ao Conservatorio de Ferrol ás clases de contrabaixo. Coñecín o concurso de Quero Cantar o ano pasado porque ofrecéronme ir de xurado. Cos cartos que me deron, comprei un programa de gravación. Así que este ano preséntome como concursante a ver que os parece o tema, porque o que fixen foi mesturar a música tradicional coa electrónica. É un tema alegre e con moito movemento porque é a música que a min me motiva.